Mesa para dous, por favor. Non, non. Eu quedo na barra e tomo calquera cousa. Veña, home, non me digas que non te apetece algo consistente. Invito eu. Está ben, pero cada un paga o seu. Vai mirando a carta mentras vou lavar as mans. Sabes xa o que vas pedir? Ainda non. Eu tamén fun lavar as mans. Veña, mira o que queres comer, que se nos bota tempo enriba. Rapaz, non tes fame? Non te apetece nada do que hai? Rapaz, tenta ser un pouco máis comunicativo. Temos moitas horas por diante e compre que colabores. Non lle son moi comechón. Pois vai a copiloto que me tocou en sorte. Entón que eu vou comendo mentras ti vas mirando e remoendo. Veña, home, que non temos toda a tarde, pois non vamos a botar aquí 2 horas. Que che parece se compartimos o cabrito forneado? Non me apetece. É unha boa ensalada, que un día como hoxe non pido corpo caldo nin cousa semellante. Non. Pida o que lle pareza. Que mal te sentes, rapaz. Eu non podo facer nada por ti máis que levarte onde me digas, pero se quiseses falar... Coido que non paga a pena. Ou sexa, que é mellor que sigamos como ata agora. Vostede vai ao seu e eu ao meu. Cando cheguemos a Madrid separámonos e é outra cousa. A ver se me entendes, eu non me quero meter na túa vida, ben ves que non pregunto. Pero magóame verte tan alonxado de todo, tan só. Eu escollen o meu camiño. Iso non se discuto, que aí non quero entrar, pero terás que recoñecer que a independencia non ten por que excluir a compaña. Ten razón, pero dígame unha cousa. Se nos bota o tempo enriba, por que viñamos aquí, a 20 km da estrada xeral, e non paramos en ningún dos bares que hai nela? Coido que o xogo era non preguntar. Pero eu somente quero saber iso. Por que estamos aquí? Prométolle que non lle vou facer ninguna pregunta máis. Estamos aquí porque se seguíamos pola estrada xeral topábamos ca Garda Civil. E vostede anda escapando dela. Eu non, pero ti. Eu non escapo de ninguén. Non escapas, mas andante a buscar. És un menor de idade desaparecido. Entón ti és de alguma maneira a miña cómplice. Non, non exactamente. Simplemente penso que estás mellor comigo que con eses señores de verde. Sabe por que eu non quería falar? Non sei. Pois primeiro, porque me cae vostede moi mal. E segundo, precisamente por isto. Ou sexa, por non comprometer a ninguén. Que unha cousa é facer autostop e outra cousa é meter en líos á xente. Cando te collín se intuía máis ou menos a túa situación e asumín esa responsabilidade. Non lle importa ter problemas.
Deixa iso. Por que non me contas algo? A miña historia non lle pode interesar a ninguén. É triste. Bueno, pois conta para ti e non a contes para mí. Ao final da tarde chegaremos a Madrid e deberás ter moi claro o que queres facer. Marco sabe. Foi el quen te embarcou nisto. Que se día embarcar, tal e como estaban as cousas, compría facer algo. El simplemente se lle ocorreu esta idea. Non podías quedar na casa? Non. Mire, miña nai non rexe ben da cabeza. E meu pai, o desgraciado, está embarcado. Nesa casa xa non pintaba nada. Canto tempo levas e tua nai? 5 anos. Desde que se afogou miña irmá. Daquela comezou a beber e meterona nun centro de drogaditos. Quitouse da bebida? Non a proba. Pero ainda así xa lle digo que non rexe ben da cabeza. Agora pasas o día a darlle de comer as gaivotas. E teu pai? Embarcou fai un ano e embarcado estaba cando pasou de miña irmá. Non estivo con miña nai daquela. Non lle debo nada a ese. Vaya. Záfase dos problemas porque compre que como gaña o pan xa non ten responsabilidade, non? Cantos irmás sodes? 4. Xa sabe, poderíamos ser 5. Ai, rapaz. Que logo aprendeches do teu pai. É que na casa non se respira. Os demais acabarán facendo o mesmo, cando lles chegue a hora. Bonito panorama. A ti non che pasou pola cabeza coller algo de responsabilidade, axudar a tua nai, facer de pai, non sei algo? Claro que pensei niso, pero para iso compre ter traballo. E dubido que algunha vez chegue a pasar iso. Poderías agora, se quiseses. Agora miro o que lle digo. O que quere é morrer. Morrer e deixalo todo. Non me extraña. Se escollixe a solución de fuxir é normal que penses na morte. Cando liscaches da casa, claro, nin se che pasou pola cabeza, pero agora decátaste de que non é suficiente. E pensas, como te diría eu? Na fuxida absoluta, na que te permita romper ese fío de lembranzas que te ten atado á casa. Deixei outras cousas. A casa non é o máis importante. Fora había outra ledicia. Sabe, eu tiña moza e pasaba a maior parte do tempo con ela. Daquela, ese fío de lembranzas que non dá rompido ten un nome. Xa decidiron o que van comer? O cabrito forneado pode estar ben. É unha boa ensalada, por favor.